Bueno, boas tardes a todos e a todas. Damos comezo a este pleno ordinario co primeiro punto do orden do día. Aprobación se procede das actas das sesións anteriores, a 1 de suño, a do 1 de suño de 2021, a do 28 de suño de 2021 e do 12 de agosto de 2021. Farémolas individualmente a votación, entonces a de 1 de suño de 2021, tendes algo que comentar? Non, a de suño non. A de suño non. Suyo. Eu sí que teño. Bueno, non é nada importante, nos non temos problema en votar a favor, pero na ata de suyo debería figurar que o concelleiro Jesús Pena abandonou a sesión antes de comezar a quenda de rogos e preguntas de compromiso. Eu recordo que no propio pleno comentei, e o alcalde dixera que se hai un problema técnico non pasa nada. Dixe, non, se hai un problema técnico, evidentemente, claro que non pasa nada. Pero se un concelleiro ou concelleira abandona a sesión antes de tempo, eu creo que o secretario debería incluílo na acta, porque pódense tratar temas que consideramos que está toda a corporación presente e despois que haxa concelleiros ou concelleiras que non están. Entón, a non ser que ese é un erro informático momentario, se informe debidamente ao pleno. Eu, naquele momento, antes da miña intervención, xusto cando empezou a miña intervención, comentei-no, non se incorporou en toda a sesión, entón creo que debería figurar na ata. Ben, secretario, sería viable para non traer outra vez a aprobar incluílo nesta acta? Sí, como na sesión desta acta? Sí. Vale, perfecto. Vale, pues entonces damos por aprobada a acta do 1 de suyo. A do 28 de suyo... Non hai ninguén en contra, verdad? Non. A do 28 de suyo... A do 28 de suño, sí, hai un erro, que nós detectamos un erro, cando se tratou o tema da moción do Xacobeo. No cómputo da votación aparece o PP 2 e 9 abstencións. Iso non foi o resultado da moción. Correcto. Hai que escribir. Bueno, pois corrixes ese erro aritmético en base á votación correcta. Vale. Polo menos os do PP foron 5, polo menos. Sí. Ben, damos aprobada e corrixes esa... Sí, non hai ninguén en ese contra, erro, verdad? Vamos a foi a realidade. Ben, pasamos a do 12 de agosto de 2021. Do 12 foi co tema do asunto do pleno extraordinario da banca e non temos nada que añadir ao manifesto. Ben, pois A nosa parte tamén un pouco. dámola entón tamén por aprobar. Ben, pasamos ao punto número 2. Aprobación da proposta de festivos locais do Concello da Baña. Perdón? Os decretos. É verdad. Eso, era mellor que comentadas. Sí. Igual que no pleno pasado, non se incluiu na orde do día o punto de dación de contas e decretos, a pesar de que se vos enviou a documentación. Entonces, pues simplemente dar conta deles e nada máis. Unha cuestión formal que nos obliga a normativa, tanto a como, sobre todo, o ROF. Entonces, simplemente eso. Ben, pasamos ao seguinte punto, aprobación de propostas de objetivos locais do Concello da Baña do ano 2022. Ben, como é por costume neste Concello, declarar como festivo local o Día de Celebración de San Vicente, o patrón da Baña. Para este ano, como coincide que non é día laboral, pois como se fixo na comisión informativa, valoraronse varias posibilidades para sustituir ese día. O acordo que se chegou ao final foi de poñer o 18 de abril, lunes de Pascua, e o 9 de setembro. Desa maneira, este ano quedarían como festivos locais o lunes de Pascua, 18 de abril, e o 9 de setembro, Día das Dores. Entón, se queredes comentar algo por parte do Partido Popular. Non, ratificámonos na proposta que fixemos do lunes de Pascua, porque xa varias veces hubo a petición e realizouse, foi festivo local o lunes de Pascua, moita xente consideraba que xa que San Vicente coincide o fin de semana,
pois, de que o luns de Pascua fora declarado festivo local, además coincide que é o luns, é dicir, para non andar a mitad da semana pois, con un festivo partido. Por tanto, foi unha petición un pouco da xente da veciñanza e non temos inconveniente en propoñelo e así se fixo. Ben, por parte de Compromiso por Galicia, Sí, desde Compromiso solicitamos na anterior comisión informativa do anterior pleno adiar este punto, porque nós, desde que temos representación no goberno municipal, facemos unha enquisa pública para que a veciñanza escolla os festivos locais, como levamos facendo estes últimos 6 anos. Entón, a enquisa, como informei na comisión informativa de Antonte, pechámola co seguinte resultado, que 31 votos o 9 de setembro, o venres 9 de setembro, a festividade da Vila da Baña, e 17 votos o luns 18 de abril, luns de Semana Santa. Entón, pois, se esta é a proposta, pois evidentemente vamos a votar a favor, claro. ben, pois sometemos a votación. Votos a favor? Ben, queda aprobado. Pasamos ao terceiro punto, aprobación das bases reguladoras das axudas para complementar o PEL reactiva para as empresas que, cumprindo os requisitos, non accederon ás axudas por esgotamento do fondo, o que sería a liña 1, e axudas destinadas a impulsar a actividade económica e complementar as axudas xa otorgadas con anterioridade polo Concello da Baña no ano 2020, liña 2. Bueno, despois desa aprobación dese crédito extraordinario de 30.000 euros que se levou a cabo para, bueno, pois, tratar de sacar unhas axudas por a situación do COVID que produzo pois, nos pequenos comercios, empresarios, establecementos do noso concello. Sácanse estas bases para establecer no principio dúas líneas. Unha, como ben xa se di, é para aquelas empresas que solicitando a través do PEL reactiva quedaron fora por falta de crédito, e unha segunda para o resto das empresas ou autónomos ou comerciantes ou comercios que hai no noso concello. Estas bases foron traballadas entre as tres forzas políticas, realizou a técnica do concello, nunha reunión, bueno, pois, faláronse, miráronse, movéronse e puxéronse pois, de acordo aos criterios dos tres grupos políticos. Si queredes comentar algo por parte do Partido Popular. Bueno, benvidos sean estas bases que depois de ano e medio, pois, en algo se fai caso para axudar a nosa xente debido aos problemas que se padeceron co tema da pandemia. En abril do ano pasado se fixemos un escrito, reiterámoslo varias veces para que se fixeran algo para axudar nos momentos difíciles que se pasou, e ainda estamos pasando, pero bueno, xa parece que vai deixando e vendo a luz do túnel. Non, estivemos falando das bases, eu o único que outro día comentei é nas dúas líneas, así como na línea do PEL, a continuación do PEL era desde o ano pasado hasta, desde marzo do ano pasado, na línea 2 eu tiña apuntado, e me parece que era desde marzo deste ano hasta o momento da presentación das solicitudes. Pero, bueno, isto non vai ser motivo de discusión tampouco, porque me parece a min que na línea 2 non creo que veñan a presentar e justificar xa con un exercicio vencido de facturas do ano pasado. Entonces, eu teño a idea, pero, bueno, non estou agora que eu non o apuntei. Entonces, pois, é un pouquiño a pregunta que fixen outro día, o luns, para cerciorarme de que se a línea 2, eu creo que era desde marzo deste ano, que foi cando tamén entramos en esa etapa de casi de restriccións total, hasta o momento da presentación das solicitudes. Pero, bueno, xa digo, consultar, mirar, pero eu creo que era o correcto así. Ben, por parte de Compromiso por Galicia. Sí, ben, quero puntualizar o que dixo o señor alcalde. Non é certo que fora elaborado polos tres grupos políticos, sino que foi elaborado polos técnicos do Concello, postas en coñecemento da oposición, e si é certo que 2, 3 asuntos foron debatidos nunha breve reunión.
pero a elaboración foi dos técnicos e do grupo de goberno, non foi elaboración nin de Compromiso nin do Partido Popular. Nos xa mencionamos en multitude de plenos que estas axudas para paliar os efectos da pandemia eran moi necesarias. De feito, xa dixen en varios plenos que en maio de 2020 xa entregamos unha batería de medidas que non foron tidas en conta polo grupo de goberno, non se fixo nin caso. Esta medida en concreto de axudar as empresas do noso entorno, do noso concello, sí que nos parece totalmente positiva, pero insuficiente. Xa manifestamos con anterioridade, isto chega tarde e creo que a cuantía é insuficiente. A mí personalmente parece máis unha medida de cara á galería que unha aposta por colaborar co tecido empresarial do concello. É unha opinión persoal totalmente miña. Desde Compromiso imos votar do mesmo xeito que anteriormente, imos absternos na votación. Ben, procedemos entón a realizar a votación. Votos a favor? Sí, nós votamos a favor, pero é para que cercioredes da data esa antes de publicalas. Cercioredados. Vale, sí. Votos a favor, sí. Vale. Votos en contra? Abstencións? Vale. Vamos ao seguinte punto. Aprobación definitiva do plan de sectorización do suelo rústico apto para urbanizar. Round 2. Ben, como todos os aquí presentes sabemos, isto trátase de, bueno, pues ese polígono industrial que levamos desde os inicios no 2008, que se empezou con este proxecto, pois son numerosas as solicitudes, informes que nos piden desde distintos organismos. A día de hoxe, teóricamente, esperemos que sea o último que se nos solicita, son as correccións realizados que nos piden para dar a aprobación definitiva, a Dirección Xeral de Ordenación de Territorio e Urbanismo. Son pequenas correccións, temas como inclusión de novos planos polas faixas de xestión de biomasa, as medidas das plazas de aparcamento, algún que outro plano. Son unha serie de requisitos que están solventados na documentación e agora pertenece a aprobalo por o pleno e remitilo para ver se dunha vez por todas e de unha maneira definitiva se nos aproba este cambio de solo. Entón, se queredes comentar algo por parte do Partido Popular. Non, nós sumarnos un pouquiño a esta aprobación. É certo que os requisitos administrativos moitas veces pois non van o rápido que debían ir. Isto é certo que fai moito tempo que se empezou, tuvo moitos atrancos, tuvo moitas modificacións, houve que facer moitas reunións anteriormente xa co jefe territorial do urbanismo, cada secretario xeral do urbanismo, co tema de estradas, co tema de aguas, está aí todo no expediente, agora veu a resolución, veu o informe favorable por parte do urbanismo, condicionado, que está sempre con cousiñas pequenas, condicionado a esas pequenas cousas que se mencionaban, como era o de aparcamentos, o da biomasa, o dos planos e outras cousas máis que son pequenas cousas que hai que informar e hai que contemplalo para que teña conta o urbanismo e así podelo aprobar definitivamente. Por lo tanto, esperemos que no de resoltas estas pequenas cousas, estas condicionantes, pois se aprobe definitivamente e se pode ir avanzando pouco a pouco, porque senón este é un largo recorrido. Por parte de Compromiso por Galicia. Sí, como ben dixo o señor alcalde, este é un trámite legal que xa ven de anos atrás, sen moito máis que indicar, simplemente modificacións puntuais e estruturais do propio documento. Entón, dende Compromiso, evidentemente, imos votar a favor. Ben, procedemos a votación. Votos a favor? Ben, aprobado por unanimidade. Pasamos a parte de control, non hai mocións. Sí. Desde Compromiso queremos presentar unha moción de urxencia que vai defender o meu compañero David, se nos ceden a palabra. Hai que votar a ausencia.
José. Perfecto, primeiro que o meu compañero de Contán explique por que se entrega de urxencia, non? Veña, gracias. Vale. Contar. Boas noites. Quería presentar unha moción de urxencia para a creación dunha escola municipal de atletismo e a construción dun módulo técnico exterior para que poda practicado este deporte. Presento de urxencia porque esta semana tuvo lugar a mesa de contratación das escolas deportivas, que fui o luns, porque xa estamos en setembro, ainda que este pleno pertenzca ao ordinario do mes de agosto, que temos necesidade de facer unha inversión en deporte, e non a poden presentar antes porque necesitaba ter o proxecto da Federación Galega de Atletismo e falar con voces autorizadas do atletismo da nosa comarca para que me puderan un poquinho asesorar. E, bueno, é unha boa proposta e se tendes a ben votar a urxencia, explicarei. Bueno, votos a favor da ausencia. Ben, procedo entonces ca moción. Vale. Bueno, vou empezar facendo a exposición dos motivos, falando de que o atletismo é considerado un deporte organizado máis antigo do mundo, que engloba numerosas disciplinas agrupadas en carreiras, saltos, lanzamentos e probas variadas. Nos últimos anos produciuse un incremento paulatino da práctica deste deporte individual, véndose tanto na nosa comarca como a nivel provincial ou en toda a xeografía galega. Aumento de número de licenzas federativas e participacións en campeonatos e probas das diferentes disciplinas. A suspensión causada polas medidas anti-Covid de outras actividades deportivas que se desenvolvían habitualmente en pabillóns fixo que pais e nais atopen unha opción saludable practicar deporte ao aire libre, polo que a participación de crianzas nas escolas deportivas de atletismo medrou de xeito considerable. Este incremento na práctica das disciplinas derivadas do atletismo tamén se fixo notar na poboación adulta. Non é difícil observar que cada vez hai máis xente interesada pola práctica deste deporte. No Concello da Baña e na comarca de Barcala temos exemplos de nenos e nenas, mozos e mozas que acadaron éxitos deportivos na práctica de diferentes modalidades de atletismo. E creemos que é necesario darlle facilidades para que a infancia, a mocidade e a poboación adulta en xeral coñece este deporte e se popularice no noso Concello e na nosa contorna. Nestes 2 últimos anos que levamos de legislatura observamos que moitas das actividades deportivas que tiñan lugar no noso Concello deixaron de celebrarse. En parte entendemos que é debido á situación sanitaria actual, polo que a inversión realizada en deporte reduciuse. Actividades como eran as rutas BTT, como era o Día do Deporte, como era o equipo que tiñamos de fútbol femenino, o equipo sénior que tiñamos de fútbol, ou mesmo o equipo de veteranos da SD da Baña. E tamén outras probas como eran o trail, que non se puderon organizar nestes anos e tiñan certa tradición neste Concello, polo que consideramos que é necesario potenciar actividades deportivas e a práctica deportiva no noso Concello. Nos últimos días, como todos seguramente saibades, o Clube de Atletismo de Negreira, clube do que forman parte veciños do noso Concello, fixo público que suspendía a súa actividade por non ter un espazo axeitado para a práctica deportiva desta disciplina. Polo que esos nenos e nenas do noso Concello, da nosa comarca, vense obrigados a abandonar esta práctica deportiva ou desplazarse a outros concellos para poder seguir practicando o deporte que queren. Deste mesmo xeito, imposibilita que os atletas, algún deles que teñan reconocimientos tanto a nivel autonómico como nacional, poidan continuar ca súa progresión deportiva. No pasado exercicio económico do 2020, o Concello da Baña destinou unha partida de 69.000 euros, programa 33632, actuación en reposición e acondicionamento de edificios públicos dos orzamentos municipais, destinada nun primeiro momento para a mellora de instalacións deportivas nun diferente. A Federación de Galega de Atletismo elaborou un anteproxecto a disposición dos municipios e clubes galegos para a construción dun módulo para a práctica de atletismo incluído nun mesmo unha valoración estimada dos costes de execución. O módulo proposto basease nunha instalación que permite o adestramento xeral da práctica e a competición das especialidades de velocidade, cunha pista de 60 metros para carreiras de lisas e de vallas, de salto de pértega, salto de altura, lanzamento de peso, salto de longitude e triple salto. Este anteproxecto inclúe o básico para a creación dun espazo da práctica deportiva ao aire libre. Este tipo de construción permitiría, ademais da práctica deportiva habitual, a organización de diferentes competicións e probas de ámbito local, comarcal, provincial ou mesmo nacional.
O orzamento total da execución, segundo o anteproxecto, é de 109.000 euros con 628, pero é posible realizalo en varias fases para que este investimento non sexa tan elevado nun só proxecto económico. Por todo isto, compromiso propón ao Pleno do Concello da Baña a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar a realización nunha parcela municipal anexa a unha instalación deportiva ou escolar dun módulo técnico exterior de atletismo. O segundo punto sería comezar este ano cunha primeira fase do proxecto e coa construción da pista de saltos con foso, zona de lanzamentos, zona de velocidade e o seu equipamento mínimo para poder comezar a actividade, como son equipamentos de vallas, de pesos, de tacos, de zonas de salida, etc. E terceiro, potenciar desde o noso Concello diferentes actividades e propostas para a difusión deste deporte e a posta en valor do mesmo de nenos e nenas, da mocidade e de persoas adultas a través da creación dunha escola de atletismo. Ademais, quería tamén dicir que o atletismo, que é un deporte, que é o rei de todos os deportes, que é un deporte do que a maioría das prácticas deportivas de semana agrupa probas que poden caixar todo o mundo. Son probas de lanzamentos, de saltos, de carreira, probas de resistencia e de velocidade. É unha actividade que ten un gran beneficio para a nosa saúde. No momento que estamos, pola situación actual da pandemia, é unha práctica habitual entre as persoas. O noso Concello ten unha tradición de persoas que practican o deporte. Eu recordo que neste mandato hubo unha homenaxe a atletas deste Concello, e máis o seu entrenador, José Manuel Estevez. Eu tamén quero que pensedes que maior homenaxe se lle podemos facer a esta xente que ser coherente. E se os homenaxeamos polo ben que están facendo, dotalos tamén dun módulo técnico exterior para que podan seguir entrenando. Esa é a maior consideración que creo que podemos ter con eles. Hai dúas formas de promoción de deporte. A veces se crea primeiro a instalación e despois se fai unha promoción para que se use, e nós neste caso xa faríamos a outra, que é que temos a xente que fai ese deporte, o que vamos a facer é dotalos de unha instalación, para que non só os que practican o podan seguir practicando, senón que tamén haxa nova xente que se poda aficionar a este deporte. Ademais, o noso Concello é un Concello pequeno que vive de oportunidades. A mí pareceme que o momento no que estamos é unha gran oportunidade. Temos esa xente que está conseguindo méritos, que vai a facer que desperte as ganas noutra xente que ainda non está practicando deporte. Vimos a hora das Olimpiadas e as Paralimpiadas, onde o atletismo galego tivo un gran éxito, e a pena é que os nosos atletas a veces teñen que salir da comunidade porque non teñen zonas onde adestrar correctamente. E para poder competir a nivel nacional ou internacional, teñen que salir a outras comunidades autónomas. A parte de ser unha inversión en deporte, como decía antes, a mí tamén me parece que é unha inversión en servicios sociais. E digo por qué? Porque axuda a previr situacións de exclusión. O atletismo é un deporte que nos dá valores, como pode ser aprender a gañar e a perder, o respeto, a igualdade, o esforzo, a constancia, a superación, a amizade, a responsabilidade. E son cousas que aprendemos levar a outros ámbitos da nosa vida, como pode ser para un rapaz esa responsabilidade, esa constancia, ese esforzo, levar ao ámbito dos estudos. Con todo isto, o que tratamos é de formar persoas. Como falaba antes, tamén aumentan as capacidades físicas, o que ven sobre o noso estado de saúde. A parte disto, tamén podo dicir que é unha inversión en economía, que se leve o noso nome, por aí adiante, o nome do Concello da Baña, atletas, e ademais que nese módulo técnico se podan organizar competicións, que sería un bo xeito tamén de dinamizar a nosa economía. Pola miña parte nada máis, se tendes a ben de telo en conta, vale? Ben, por parte do Partido Popular. Bueno, xa votamos a urgencia, non sabía de que iba, pero felicito ao Grupo de Compromiso por Galicia por esta iniciativa que nos momentos en que estamos co tema da pandemia é certo que moitas veces creamos instalacións e infraestructuras deportivas pero cerradas, como pode ser pabellóns ou pode ser outro tipo de infraestructuras, pero debido á situación, eu creo que agora mesmo con esta iniciativa que propós de unha acción saudable para o aire libre e de fomentar a práctica deportiva en esta disciplina, pois a parte de formar persoas tamén é ao mesmo tempo potenciar
o deporte. É certo que hai unha tradición, aquí hubo unha, bueno, independente da BBT, pero hubo campo a través escolar, pedímoslo moitas veces, e celebrouse aquí no Concello da Baña, e había rapaces que quedaban dentro desa disciplina de campo a través en categoría escolar, eran de aquí da Baña dos que quedaban dos primeiros postos, non digo que sea o primeiro, pero dos primeiros postos eran de varios concellos. E incluso tamén houve un campo a través que se realizou aquí e fora configurada e fora tamén a través da Federación de Atletismo e tamén tuveron unha gran tradición e unha gran importancia que fora celebrada aí ao redor do campo de fútbol e por todas as vías de acceso. Por lo tanto, consideramos esa iniciativa que fai Compromiso por Galicia importantísima, conta ca nosa colaboración neste sentido e ao mesmo tempo consideramos que é unha maneira de potenciar a saúde pública, a saúde e a opción saudable ao aire libre. Por lo tanto, enhoraboa por esa iniciativa e oxalá podamos leválo adiante porque é unha maneira de darlle algo a nosa xente, como distí, non excluye a ninguén, que todo o mundo é necesario nese sentido. Eu agora me vem a mente este atleta que é de Viveiro, que empezou a correr pola playa de Covas alá en Viveiro, e mira hasta onde chegou, estuvo na final olímpica entre os 8 finalistas. Por lo tanto, se non se potencia, non se pon todo iso en valor ao servicio da veciñanza e dos alrededores da nosa vila, non hai maneira de que fagan ese deporte. Por lo tanto, enhoraboa pola iniciativa e adiante con ela. Ben, Mónica, querías comentar? Sí, eu quería facer uns comentarios. Primeiro que todo, felicitar a David por sacar o tema e si é certo e che vou comentar. Efectivamente, nós tamén recibimos o correo que enviou a todos os concellos o presidente da Federación Galega, que un pouco o motivo é fomentar que efectivamente se construen este tipo de instalacións porque hai carencia. Eu estou, tanto o técnico de deportes como eu, que estamos barallando esa opción e sí que estamos en contacto, efectivamente, co responsable do clube, ou xa non sei se clube, de atletismo de Negreira, porque efectivamente eles, solicitaron as instalacións que, onde estaban ahora ubicados eran deficientes e solicitaron a mellor e parece ser que non lles van a conceder e si estamos en conversación con eles para efectivamente que haxe, se pode ser unha migración. Estamos estudiando a posibilidade, ver financieramente o coste que podemos ter e o aproveitamento de Lañas, do pabillón polideportivo que temos en Lañas. Se podría ser unha opción válida para instalar ali este tipo de instalacións. O que dis ti, a primeira fase, porque é inviable un proxecto tan grande e tan costoso, pero, ali, por exemplo, unha parte xa teríamos aseos e demás, que xa estarían feitos, e sería, facer acondicionamentos no exterior. Temos que valorar se temos o espacio suficiente e se dan as condicións, vale? Pero si, é verdad que estamos en o noso técnico de deportes, están conversas co responsable do Clube de Atletismo de Negreiras, que, efectivamente, como ti ben dixeches, aí hai varios e varias atletas que efectivamente son da Baña, xa non é que sean de Negreiras, son da Baña. Temos unha campeona de marcha que é de Corneira, por exemplo. Entón, parece unha iniciativa estupenda e sí, creo que é un deporte que, como dis ti, ten moitas salidas, non só a nivel no plano físico, tamén outros planos, e parece unha iniciativa estupenda e que estamos a valorar. Xa se estaba en conversas con Estevez e demás, sí. Ben, eu comentar que outra moción aquí física en papel, o acordo, creo que non o recordo así o 100%, si é certo que nese acordo si se pon que nos comprometemos a estudialo ou a miralo, penso que sería válido. Si nos obliga a facelo, ahora mesmo non podemos tomalo porque non teríamos a consignación presupuestaria, nin sabríamos se podíamos facelo ou non facelo. Entón, non teño aquí físicamente o que é o texto, entonces, si o podes ler o que sería o acordo, si podemos leválo hacia esa parte de comprometerse a corporación ou grupo a tratar de facer ou mirar, pero si é un compromiso de facer xa, evidentemente que aquí non o podemos tomar porque non sabemos ahora mesmo nin se temos presupuesto, nin se temos consignación, nin se facelo ahora. Eu entendo que é unha iniciativa que se pode valorar, estudiar,
e se é viable e se pode facer, evidentemente, leválo a cabo. Non sei o texto en sí o que pos, David, ou se se pode adaptar un pouco a estas líneas. Perdona, acabo de enviar a Mira, moción ao grupo do COVID, onde estamos todos os grupos, vale? Por se queren mirala ahora. Sí. mira, David. se queredes A vostede volvo mandeilla a ler personalmente, os sempre. acordos. Sí, lee. Vale, mira, Aprobar a o primeiro acordo era aprobar a realización nunha parcela municipal anexa a unha instalación deportiva ou escolar dun módulo exterior de atletismo. A primeira idea que barallaba era facela xunto ao pabellón municipal de San Vicenzo, porque tamén se podría aproveitar para o que é o colexio, desde o Departamento de Educación Física. Claro, pero Canto máis lle podamos sacar de rendemento e ter unha coordinación. Sí, quero dicir, non podemos ora concretar ese acordo cando non sabemos se a parcela pode ter eses usos, se non pode ter eses usos, se temos a parcela, etcétera. Entonces, eu creo que todo ese acordo, se poñemos ou encabezamos como o compromiso de estudiar e se é viable levar a cabo, eu creo que non habría inconveniente, polo menos, en aprobalo. Agora, desa maneira que está, nós non podemos comprometernos a ese acordo se despois non sabemos nin se a parcela pode ter ese uso, se o podemos facer, se é viable, se non é viable. Eu creo que primeiro habrá que facer un estudio de todo eso, entonces, encabezala como realizar un estudio e, sendo viable, realizar o que solicitas a moción. Explícome máis ou menos. Entón, se vos parece, se vedes viable, pois cambiar ese senso ou deixámoslo en riba da mesa e facemos o estudio e presentádela para o próximo pleno, non sei, como queirades vos. Porque está claro que con ese texto en concreto non podemos aprobala porque non temos os datos para ahora mismo comprometernos a facer algo que mellor non é viable ou non podemos facelo. Vale, non teño problema en acordar cal sea a parcela e mirar cal sea a mellor parcela e modificar ese punto. Eu creo que podemos superitar a moción, a realizar un estudio e, sendo viable, facer o que pos na moción. O segundo acordo que propoñía era comezar este ano con a primeira fase do proxecto de construción da pista de saltos de foso, zona de lanzamento, zona de equipamento mínimo para poder comenzar a actividade. O equipamento referíame a vallas, a pesos e a tacos. Estamos no mesmo. Mirar formas de... Entendo que vai na mesma línea. Teríamos que primeiro mirar se é viable, se se pode, etcétera. Non nos podemos comprometer a unha cousa que despois nos comprometemos aquí e non se pode realizar. Entonces, se o vedes viable, superitar o texto dos acordos a un estudio e que sea viable a realización do que solicitades na moción. A ver, eu interveño, eu creo que na proposta que fixeron non compromete, é unha proposta moi sencilla, que non requere grandes dimensións para tratar de facer e concluir ca iniciativa de fomentar o deporte ese. Por lo tanto, eu penso que non hai ningún inconveniente en aprobar tranquilamente esta situación, que aprobar con a parcela para facer un foso non fai falta ser non é un estadio. Andrés, non é un estadio, pero temos que saber se temos a parcela, se se pode facer e se pode ter esa utilidade. Eu creo que temos que facer as cousas con sentido. Aquí non se está dicindo que non se vai a facer. Non, pero que non vamos tomar un acordo aquí, onde se comprometen unhas cousas que non sabemos se se pode facer ou non se pode facer. Eu creo que, como todo, habrá que facer un estudio de viabilidade e mirar se se pode facer. O sea, non o vexo tan descabellado. O sea, xa non é cuestión de que haxa cartos, Landeira, que non hai moitos. É cuestión de facer un estudio e saber se se pode dar esa utilidade, ese terreno nese sitio. O sea, creo que é o máis lógico. Se me permiten intervir un segundiño a min, simplemente. Comenta. Vamos a ver. A moción está vista nese sentido. Evidentemente non vas coller mañán e poñerte cunha pala a facer a pista de atletismo. Está claro. As cousas nun concello hai que facelas de forma seria e estudiada. O que non queremos, desde compromiso, que pase o mesmo que pasou, por exemplo, co albergue de Corneira, que o plantexamos o primeiro ano, aí está, non fixeron vostedes nada.
Nin estudio. Tampouco, por exemplo, ni se espera tampouco, dicir, tampouco. Por eso, David creo que explicou ben, queremos que se faga isto xa. Como ben explicou David no desenvolvemento da moción, na exposición de motivos, houbo este ano unha cantidad de cartos que non se gastou en deportes. Creo que estamos de acordo, non se fixo o trail, nin se vai facer, non se fixo de deporte, nin se vai a facer, non hai equipo de fútbol por as circunstancias que sexa. Entón, bueno, eu creo que hai que invertir en deporte, non vai ser só todo asfaltado, creo que David explicou a importancia deste deporte, e o importante que sería para o noso municipio ter esta pista é que se faga xa. É dicir, que se mire unha parcela, bueno, evidentemente non somos técnicos de urbanismo, pero vemos parcelas municipais que hai preto do pabillón e do colexio, facelo xa. É dicir, mirar en que parcela se pode facer, unha inversión, un proxecto, aquí temos da Federación un anteproxecto, nós facer un proxecto noso, mirar canto se pode gastar este primeiro ano, a pista sale económica, creo que son 30 e pico mil euros, pero bueno, hai que estudiar a zona e facela xa, que toda esa xente que quere facer atletismo, que veña a baña e que faga o atletismo. E así, ainda por encima, válenos, como ben dixo David, reiteromo, en promocionar o noso concello como un concello saudable e que aposta polo atletismo, cando noutros municipios non apostan tanto como a nós. Creo que é claro. Se ahora poñemos aquí, se ahora aquí modificamos a moción e dicimos, non, facer un estudio para tal, se acabou. Non hai nada. Mira, Entón, eu creo que... claro. Non estou falando, perdón. David creo... Perdón, que estou expoñendo. David creo... A ver, home, deixeme acabar de expoñer a Sacabo. Un segundo. Acabe. Creo que David os puso perfectamente. David é o que presentou a moción. Eu creo que o texto está claro, que se aprobe isto, que se faga iso, e que o Concello que tome isto con ganas e que vai para diante, non que quede, como dixen anteriormente, como moitas outras mocións que quedaron aí abandonadas. Ben, eu digoche, as cousas non serán feitos xa. Eso para empezar. Como ben dixo aquí o compañeiro Landeira, se hai cartos. Hai que mirar se hai cartos. Se houver os presupostos en onde se contemplaran, probablemente se podía facer. Podemos facelo. Por outro lado, dígolle, seguimos cos presupostos prorrogados de 2017. A día de hoxe estamos pendientes de facer unha modificación de crédito para o capítulo 1, posto que non chega para pagar as nóminas, e probablemente haxa que tirar de outras partidas, como pode ser deportes, porque xa se fixo o ano pasado para poder pagar os salarios. O capítulo 1, como ben sabe, é primordial, non se pode deixar de pagar. Entón, hai que quitar de outras partidas para pagar no capítulo 1. Entón, o que está claro é que non nos vamos comprometer aquí unha cousa, e penso, e vou consultar o secretario, se é legal comprometerse a realizar algún tipo de actuación como esta. Ahora, eu insisto no mesmo, facemos un estudio de viabilidade, se é viable, se hai consignación, lévase. E se non hai, pois teremos que pospoñelo, como outras moitas cousas que se están pospoñendo por non ter os orzamentos adecuados. E desde aquí invítolles a sentarnos nunha mesa, preparar os orzamentos en onde se incluya isto e todo o que vostedes queiran, e tratar de aprobar os orzamentos e poder realizar todas estas cousas que se están dicindo. Entón, vou solicitar ao secretario... Un segundinho só. No, espera. Vou solicitar ao secretario que nos aclare se pode tomar este tipo de acordos, si se poden tomar desta maneira. Bueno, estamos na parte que estamos da sesión plenaria, os acordos teñen a validez que teñen e teñen a vinculación que teñen, en primer lugar. En segundo lugar, todos aqueles acordos levados que non teñan unha consignación orzamentaria suficiente deveñen nulos de pleno dereito e, por tanto, son inválidos. Entón, se non hai crédito orzamentario, non se podría facer. Ben, Preguntaste perfectamente. aclarado, gracias. Por lo tanto, se non hai un inconveniente, se queredes votar a moción así, votas así. Se queredes modificar e supoñer a condición de que se vai facer un estudio e se hai capacidade económica de realizar, se procederá a realizar este ano, como ben decíades, o sea, o que tendes todo na moción, pero supeditado a un estudio de viabilidade. Non creo que sea tan complicado. David, se o consideras e queres poñer esa coletilla, non hai ningún problema. Se non, creo que non ten moito máis que discutir. Votámola, se é que se pode votar. Mira, digo, a mí me gustaría que se votara o texto turístico, que non é excluinte despois facer ningunha reunión e tal para buscar algunha solución. Vale. Secretario, outra dúda. Pódese votar tal e como está?
Sí, pode. Sei que se pode votar, pero que Estou non se pode votar. preguntando, Andrés, estou lle preguntando ao secretario. Vale, Vale. pregunta. O secretario pode dar a súa Estou lle versión. preguntando ao secretario. Non a Vale, pero o vostede. secretario Estou lle pode dicindo dar a súa que lle versión. acabo de preguntar ao secretario. Bueno, pero Vale. vamos a ver, Antonio, se hai mocións que Andrés, se están levando primeira e non chamada se a come orde. ninguna. Andrés, Non, primeira non chamada a ninguna. orden. Vale. Procedemos á votación. Votos a favor? A favor. Ben. Votos en contra? Como todo. A ver, espera un segundiño, que eu creo que non teño ben a conexión. Non pedín a palabra antes, non se me vai dar a palabra. Xa pasou o turno de palabras nesta, non hai moito máis que discutir. Pero Espera, eu non Siguiente. votei ainda, non me enterei de que se votou. Pode repetir? Votouse a moción. Si, pero eu que votei, se eu non votei. Vamos a ver, César. Non levantaches a man? No, estaba levantando a man, pero non tiña audio para Se non falar. levantaches a man, pois Fuíseme o audio aí nun momento, non o escoitei. están recollidos os votos, señor secretario. Sí, eu recollín os votos a favor da moción original de Compromiso del Partido Popular Ah, vale, gracias. e en contra do PSOE. Perfecto. Vale. Siguiente punto do orden do día, rogos e preguntas. Sí. Antes de comenzar o punto, quero comentarvos que recibí unha chamada ao xefe territorial de Economía, Emprego e Industria, Isidoro, conforme que probablemente entre luns e o martes sale a exposición pública o Parque Eólico de Troitomil. No. Perdón, De Vilartoso. Vilartoso. Entón, comentárvolo para que o sepades. En canto teñemos que pasar a farase a publicación correspondente, pasarase vos os datos que teñamos. Vale? E agora sí que rogos e preguntas. Andrés, cando queiras. Bueno, vamos a empezar a ver si eu tamén requeriría e solicitaría, con todo o respeto, con toda a humildade, de que se poda facer algunha apreciación ou algunha opinión. Non a imposición, porque se vamos a impoñer, aquí tratábase solamente de se podía votar a moción. E con eso xa se acabou, que xa pasou o tempo. Vótase, porque tamén se votaron outras mocións que non se están cumplindo. E son moi fáciles de cumplir, que despois me vou repetir algunha delas. Votáronse e non se cumple nin nada. Nada. Que se olvidan. Teña razón os compañeros de Compromiso, porque aquí o estudio, viabilidade. Estudio a viabilidade é unha palabra moi bonita. Pero se quedan eso, non se cumple. Por tanto, vou pasar ás preguntas que correspondan para o pleno 2. A ver, primeira pregunta. Respecto á contratación do Servicio de Asistencia Xurídica, quedouse pendiente, despois das alegacións e dos recursos presentados polas partes interesadas, de iniciar de novo o procedimento. Visto a situación de que sigue todo igual, estánse a pagar servicios xurídicos a tutiplé, a varios bufetes, polo menos 3, con honorarios altos e desfasados. Por que tanto tempo en iniciar un procedimento deste servicio que estaba casi feito, ou feito ao 90%? Por que non se iniciou? Ben, segundiño. Comentarlle, os servicios que se están facturando son servicios anteriores a esta licitación, servicios que fixeron distintos abogados por distintos situacións que se produciron, como foi durante a estancia da Baixa que non tuvemos secretaria, como pudo ser as alegacións ao Parque Eólico de Troitomil ou como pudo ser a representación en juicios. Había uns pliegos realizados, cando se incorporou o secretario, habías deixado a anterior secretaria, tiña que ser revisados por o actual secretario, había outras tramitacións que se estaban realizando, e mentras non se saque esa licitación, decidiuse facer un contrato a un bufé para ter, pois, digamos que na situación na que estamos ahora mismo, nas demandas e na situación de presentación de parques eólicos, para contar con un único bufet que nos represente en todas as causas que se abran. Por lo tanto, incluso
no mismo contrato se refleja que no momento en que se saca a licitación, pois cesarase o contrato con este bufete. Pero eu me refiero, estamos falando de abril. De abril quedou pendiente. Depois, efectivamente, foi cando hubo cambio de secretario. Non me digas que son servicios anteriores, porque é certo, hai algúns que son anteriores, que foron a finales do ano, a principios de ano, pero outros foron posteriores, foron incluso co tema da RPT. Por lo tanto, non son anteriores, son continuados. Uns, o do parque eólico, o da RPT, o tema de licencias e de informes que pasaban por unha minuta 400 e pico sin, incluso depois os interesados mandábanos a notaría a facer a cesión do viario público. Por tanto, me parece a min que é necesario, que é un dos servicios prioritarios e necesarios que se debía empezar, de que se quedou por algo desde que hubo alegacións ou hubo recursos presentados por partes interesadas, é que se dou a razón, ou douselle parte a parte, é que se a cometer de novo o inicio do procedimento da licitación, pois empecemos. É un servicio prioritario. Ahora, deixámolo aí e deixámolo ao tuntún. Está a deriva. É algo que estamos vendo. Pódese comprobar perfectamente. Por lo tanto, eu sugeriría que se inicie a licitación deste servicio, bueno, cas correccións que facer, bueno, según as alegacións ou recursos presentados anteriormente. Pero eu creo que xa estaba o pliego, xa estaba casi, bueno, con algunhas pequenas correccións, pero no 95% ou no 90%. Está claro? Non, está claro. Se o ten vostede, eu xa o expliquei. Pois non o tes. Eu non o vexo claro pola vosa parte. Non o vexo claro. As provas me remito, que o sabes ben. Acabo de explicar. André, acabo de explicar que é necesario. Que cando se poda secretaría, porase cos plegos e porase ca licitación, mentras temos un contrato con un gabinete que nos representan, bueno, nas circunstancias en que teña que defendernos ou presentar alegacións. Bueno, a mí me parece que é prioritario e necesario atender a licitación deste servicio, porque quedou aí pendiente por un fío. Que hai que empezar a licitación? Bueno, pois empézase, que se corrija se está casi o pliego está feito. Segunda pregunta. En canto á publicación da licitación de servicios de actividades extraescolares de lecera de tempo libre, que o vin publicado, a consulta que nos fixamos non se asusta no pliego as cláusulas administrativas como nun pliego de prescripcións técnicas. Hai unha serie de contradicións que crean unha indeterminación xurídica, por lo tanto, que é o obxecto do contrato, tanto sea na división en lotes, como nos prazos, como nos criterios. Por lo tanto, sugerimos ou pedimos que se revisen tranquilamente esta publicación para poder sacar a licitación correctamente do servicio e dar transparencia, igualdade e oportunidades a todos e a todas. Me parece a mí que aí hai unha serie de contradicións que non cumplen os criterios. Está contrastado, non é con un solo, asesoramente só foi con varios. Entonces, me parece a mí que se debe revisar con tranquilidade, volves a licitar e dar a igualdade de oportunidades e transparencia a todos aqueles que se queiran presentar. Ben, tomo nota. A pregunta número 3. Fai 2 meses presentamos unha moción para instar ao Goberno de España a baixar o prezo de luz actuando sobre determinados impostos e custes regulatorios. A pregunta é, douse traslado desta moción ás respectivas institucións que se mencionaron na moción? Porque estamos padecendo as circunstancias, non sei se foi porque ainda aprobamos ora ata e non se mandou, ou polo que fora. Quer dizer que non estamos cumplindo, porque ao final é o mes de agosto imperativo, que acabou onte, estamos pagando o da factura. Por lo menos, facer forza. Se non facemos forza en todas estas circunstancias que van aos servicios e ao bolsillo, pois estamos pecando de algo. Por tanto, eu sugiero que desde aquí, cando se insta unha moción e se debese dar cumprimento á moción. É dicir, apróbase e darse traslado a todas as administracións e institucións que correspondan. Para que, ao mellor, chegan ali e tenernos arrinconadas. Pero, por lo menos, facernos a forza. Hai que saber o que se está pagando de luz. Non me refiero a nivel institucional, senón todos os veciños, a todos os españoles, a todos os gallegos, que neste mes estamos sufrindo. A ver se alguén fai caso. Porque cando subía un 6% era moito, todos nos alallábamos. Pero agora, por lo tanto, eu creo que desde unha institución como é un concello, facemos forza
para que cunha moción darlle traslado do aprobado na moción. De aí digo eu que non se lle fai caso ás mocións, pasan olimpicamente de todo. Ou enviou. A pregunta é, enviouse o texto ás respectivas institucións? Non me consta que se haya enviado, revisarei, e se non enviarase. Hombre, iso foi o acordo que se tomou. Porque se toman os acordos e non se cumplen, con moitas cousas. Cuarta pregunta. Volvemos a repetir, e creo que xa fixemos fai 2 meses, e nos dixo que se va a virar, que pasa coa obra de abastecemento da agua en Emes. Pasaron mes de xullo e mes de agosto. Despois de varios meses, terminada a obra, non se fixo a instalación eléctrica, nin se contestou ao escrito da Naturgy. Non se fixo un informe por parte do Concello ao escrito que fixo Naturgy. É vergonzoso que os veciños e veciñas estén pasando dificultades no tema da agua, como mencionou algún, en este tempo. É certo que se aminorou moito os manantiales, aminoráronse moito. Por lo tanto, débese tratar este tema de arranxalo, porque é vergonzoso que este nunha situación indefinida aí por culpa dunha estación eléctrica. Alguén ten que tomar cartas no asunto para facer a instalación e darlle servicio aos veciños, porque a obra está terminada fai 9 meses. Bueno, fai 9 meses, non, fai 9 meses que empezou. Acabouse xa no mes de xa foi antes de xuño, que foi en maio. Maio, xuño, xullo, agosto e ben setembro. Despois vai vir o inverno e depois hai agua suficiente. Eu creo que debemos tomar cartas no asunto e acabar a rematar a dar servicio aos veciños. Como vostede di, estamos tomando cartas no asunto. O problema que está é o tema con Naturgy para a contratación do suministro. Hubo varios problemas co tema da potencia, etcétera, etcétera. Estamos tratando de agilizar. A verdad que a veces falar con esta xente é complicado, pero bueno, contamos que de aquí a que acaba a semana, o primeiro da semana que ven, teñamos todo solucionado. A verdad que realmente non é un gran problema, pero sí é un problema de papeleo que nos están dando moitas voltas neste caso Naturgy. Pero Naturgy mandou un oficio, un escrito ao Concello. O Concello non contestou a ese escrito que lle mandou Naturgy. Mandóuselle todo, mandóuselle o boletín, despois non lles valía ese boletín, houve que modificalo, estamos tratando de solucionarlo. Eu me refiero ao escrito que mandou Naturgy, tiña que facer un informe técnico para darlle autorización para facer a instalación. Contestóuselle ese escrito? É o que estou dicindo. E se non se lle contesta, vamos estar así. Entón, eu creo que debemos avanzar a día de hoxe. O problema está en vías de solución. Pero vías de solución levamos así 9 meses. Por favor, tomemos cousas en serio, por favor. Pregunta número 5. No pasado pleno, fixen unha pregunta porque non se contestaban os requerimentos dos organismos correspondientes e se deixaba pasar tempo a tempo. Perdíanse axudas, pagábanse sancións, falábase tanto de Aguas de Galicia como da Labradora do Pobo, como da voluntariado, etc. Sobre o abastecemento de agua de Parasó, me dixo que non tiña constancia de ningún requerimento para subsanar a documentación. Me dicía que lle entregara eu ese documento, porque non había ningún requerimento. Pois mira, a mentira ten as patas moi cortas. Nos decretos, que posaches a disposición do pleno, nos decretos de resolución da alcaldía, ten usted a contestación. Con data do 11 de agosto, recibe esa resolución de desistencia da solicitude de subvención ao non ter aportada a documentación oportuna exixida mediante requerimiento de subsanación dentro do plazo sinalado. Se vale como prueba, ese é o que usted pon na resolución. Ben, me dicía que non había eso. Como eu lle dixen, non había ningún sin contestar. De feito, ese requerimento contestouse no seu día. É certo que por circunstancias o funcionario que contestou ese requerimento, que se lle mandou a documentación, digamos que entregou no expediente que non era. Por decir de alguma maneira, foi contestada e non entrou, pois, como explicalo, no casetín que debería de entrar. Estamos tratando de subsanar o tema porque sí é certo que a mesma institución, ao recibir esa documentación, debería de reenviarlla ao órgano competente e non o fixo. Por lo tanto, non houbera ningún sin contestar, estaba contestado. Vale?
a eles non lles que tiñan constancia, pero tampouco nos lo volveron a advertir. Por lo tanto, nos contábamos que efectivamente o funcionario tramitouno e contestou. Entón, é certo que había un, pero non é certo que estaba sin contestar. Como eu lle dixen, non hai ningún sin contestar. Por requerimento que chegou, contestouse. Pero se lle contestou equivocado non foi para o organismo correspondiente, foi para outro sitio, para outro expediente. Correcto. Entonces, Pero foi é o que pon aquí. non tuvemos notificación de que non estaba contestado. E a mesma notificación é o que pon. pasado a documentación. Aquí, eu, se contestaste, se contestaste equivocado ou que foi para outro lado, aquí eu me remito ao que pon aquí na resolución que vos poñedes aí no tema. De aí, donde non ter aportado a documentación oportuna exixida mediante requerimento de subsanación dentro do prazo sinalado. É o que pon. Vale, eu estou explicando que o funcionario tramitou o expediente, contestou e mandou a documentación. José Antonio, moitas explicacións me das, pero hai moitas que xa veches que... Tes o do voluntariado. Voluntariado hai que facer unha renuncia á subvención. E falaba de que había moita xente voluntariado e ao final hai que facer unha renuncia á subvención. É dicir, dade explicacións oportunas, pero dade explicacións de que non son convincentes. Pero vamos a ver. Eu estou dicindo do que hai. Que hai. Duchas que hai, que se contestou. De acordo? Vale. Se se contestou, ben desistido por non aportar o que piden. Non sei por que. Se eu que din aquí, e digo moi claro, por eso é a contestación clara. Punto número 6, ou pregunta número 6, é outro tema importante. E tes o ordenador adiante, podelo mirar ou podelo mirar. No pliego da obra de pavimentación pública en medio de arriba a paradas, a pesar de estar firmado e publicado, non ten criterios de adjudicación. O anexo 4, no apartado 2, deixáchelo en blanco. Ou deixaron, non sei quen foi o que tal, pero enviouse para estar todo en blanco. Por tanto, crea unha inseguridade xurídica cos licitantes, xa que desconocen os criterios. Están en blanco tamén os indicados e os criterios aplicables no tema do apartado do plan de igualdade. E nos modelos de proposición están mal cobertos. Por favor, revisar eses pliegos, sacalos, é dicir, corresidios, e volvedes a sacar. Porque están aí, está en blanco. En blanco. Se revisará. Que parece mentira que parece que non dades así, porque en blanco, home, xa é unha inseguridade xurídica que van a protestar, claro que van a protestar. Pero, bueno, eu me fijei, cando me dixeron, me fijei. Traigo aquí a pregunta porque non foron corregidos. Entonces, débense retirar, corregir e facer os criterios apropiados e depois publicalo tranquilamente. Oye, erros hai, pero hai que corregilos. Senón, depois estamos nos problemas. A pregunta número 7. E vai outra vez. Cumprir os compromisos acordados nos plenos. Participación na mesa de contratación rotatoria. Falamos, foi unha moción que se trouxe por parte de Compromiso por Galicia e onde tomamos o acordo de que debían ser, ou que se participaba na mesa de contratación dunha forma rotatoria. Bueno, hai unha serie de licitacións que sacaxe sobre tantos servicios como obras onde son os mismos sempre. Por tanto, exigimos que se cumpla o compromiso. Ser rotatorio. Falábase de lotes de 2, ou se queres de 3, pero hai que ser rotatorio. Aí parece que é piñón fijo, só ata cabalo e rei. E dai non se move nadie. Por favor, hai que cumplir. Só dixemos. E exigimos o cumprimento íntegro do acordo adoptado. E se non, fijádevos, é sempre o mismo. Presidente pena, segundo tal. Oye, ten dereito a que sea rotatorio a rotatorio, por parte de uns e por parte dos 3 grupos. Pero se está facendo rotatorio. No, señor. No, señor. E non mo dís agora por encima. Bueno, vale. E non mo dís, fíjate. Solicito que te fijes e que o faga de rotatorio porque non temos que exigir que se cumpla eso. Non o estades facendo. Dun tempo para atrás non o estades facendo. Vale, revisado. É revisadio. Non me digas que o estades facendo. Se non é, tes aí o ordenador e fíjate. A pregunta número 8. Esa estou acabando. Contenedores marróns. A ver, xa dixemos aquí, creo que 4 ou 5 veces, tedes aí os contenedores marróns apilados, hombre. Por favor, este máis ben é un robo. Pero é un robo porque me dixeron. Sacades unha solicitud, poñedes a alguén que quera tal, distribuir eses contenedores aqueles que os solicitan e fagan uso deles. Pois é moi importante separar os residuos. É moi importante.
E témolos aí, parece que para conseguir o que veu gratuito, tal, a hora que ainda os cobran, témolos aí, pois, aquela xente que o queira solicitar, solicita, hai moita xente que o quere, moita xente, que eu sepa bastante xente que o queren, bueno, pues lévano, controládelo. Andrés, xa o falamos e xa o expliquei nunha reunión que Falamos, o contenedor marrón non o vamos a colocar. Non o vamos a colocar por excesivo coste que ten o reciclase. Teríamos que contratar unha empresa para que viñera con un camión, recoller e leválo á planta correspondente. Eso non teño aquí os números, pero yo expliquei unha vez e rondaba, non quero contar, eran uns números que eran inasumibles polo Concello, cada viaxe cerca de 2.000 euros, unha cousa así, creo que no seu día lle din os datos, rebuscareinos e enseñollos outra vez, e non é viable poñer o contenedor marrón de momento no Concello da Baña. Si vamos a suministrar composteiros para esa xente que queira reciclar a fracción orgánica. Ao final vai ser obligatorio, lo verás. Ao final vai ser obligatorio. Feito vai ser o reciclase, ben pode ser a través de composteiros ou a través do contenedor marrón. Telos ali, logo están mellor apilados, non sei, pois, eu non sei o que tens que facer con eles, o que parece mentira é que calquer cousa que se fai de atrás, parece que todo estorbe, que queda apilado ali e non se dá... Volvo a decir, non é cuestión de colocar os contenedores, o problema é o pago da recollida desos contenedores. E o Concello da Baña non ten capacidade para facelo. Non é o Concello da Baña, non é o Concello, vai ser o Concello da Baña máis todo. Para colocar 18 contenedores e pagar pola recollida, que teria que ser 2 veces a semana, máis de 2.000 euros, non é viable. Por lo tanto, vamos a ir polo composteiro. Aí hai máis de 18, E deron gratuitamente, que agora non sei agora calladas datas se foron 30 ou 40, ou 50, non sei agora exactamente. Están ali. Sí, elevan ali, gratuitamente dennos, evidentemente. O problema que ten agora é o mantenimento, o reciclase, o que veñan a recollelo e leválo, porque é unha fracción que, ademais, o ser orgánica, eso se non o recolles cada 2 ou 3 días, non hai quen aguante eses contenedores. E non temos capacidade, porque non temos. Entón, polos composteiros, polos sistemas de compostaxe. Eu creo que estás equivocado, solicitade a Sogama que vos den as charlas a colectivos para que a xente lle estemos recordando continuamente reciclase, o tema da separación de residuos, a toda a historia, e con eso vamos a ver como tamén inciden moito no tema do contenedor marrón, xa verás, pero eu digo, pido esa enseñanza para tanto para pequenos como para maiores, para que nos demos conta de que cada vez temos que ir cumplindo unha serie de objetivos no tema do lixo, do reciclaxe, do vidrio, do tetrabrica, etcétera, etcétera. Entre eles está o contenedor marrón. Se non, xa verás. Bueno, a pregunta número 9. Coa nova normativa, creo, creo, pero tampouco estou para cerciorarme que é necesario colocar e señalizar tanto vertical como horizontal nas travesías dos concellos a reducción de velocidade que agora exigen a 30, non pasar de 30 por hora. Digo isto porque non sei se foi nun entero ou se foi outro día cando foi o tema da manifestación. Bueno, 50, está a 50 e non o cumplen. Pero eu creo que agora nas travesías dos concellos, eu vexo moitos sitios que teñen tanto no chan o 30% como a nivel de vertical. Por tanto, creo que é a que vai para o colegio, a que vai polo principal e a que vai para a Castiñeira, son a decir que é unha línea recta duplicada, consultadio, pero eu creo que débese colocar o tema da señalización de reducción a non 30 por hora. Ben. E acabo coa pregunta número 10, que é un roubo efectivo. O pasado 25 de agosto, cando nós estábamos na manifestación aí diante da banca, pois supemos que 2 traballadores da Brigada Municipal sufriron un accidente laboral entre 800. Eu de aquí xa falei ca familia, desearlle a pronta recuperación aos 2, inda que un deles é o que Ricardo é o que está máis grave, ou está máis grave, ou se pasou a planta, e ao mesmo tempo tomar as medidas
correspondientes da seguridade no traballo. É certo que a veces decimos unha cousa, parece que non pasa nada, é donde menos pensamos na cousa máis pequena, pero que o teñan en conta. Que o teñan en conta que é a posibilidade de todos. Xa como se non manda levar o cinto no coche e pensamos que vamos desde Nantón a Baña, é que non fai falta, que en ese tramo non fai falta. Bueno, pois, cando menos pensamos, podemos eso. Non é nada máis. Ben, parte de Compromiso por Galicia. Pero un momento, eu quería dicir unha cousa, ali na pista esa que arreglamos ali na Antón. Ali hai varias cafés entradas para as fincas que me deixaron sin entrar. Son xente que me... como dicen, non entraron. Tiñan tareas. Tiñan, como así. Tiñan tubos colocados, eso. Tiñan no, como non veo. Tenían pedras de llegar tamén. Se non hai atajea, se non teñen, mirámola, pero non temos capacidade de facer a todas as propiedades, son propiedades privadas e cada un ten que facer a súa entrada. Non hai... Listo. Sí. Por parte de Compromiso por Galicia. Sí, gracias. Primeiro vou facer alusión ás preguntas realizadas no anterior pleno, como sempre ou case sempre facemos. Onte mesmo recibí un correo electrónico coas respostas que me dá a alcaldía as miñas preguntas. Onte, do anterior pleno, as preguntas que fixen no anterior pleno. Moitas delas estaban sen contestar, podería dicir a maioría. Onte tamén, cando recibín isto, enviei un escrito de queixa por sede electrónica, recordando que a contestación ás preguntas era unha obriga legal. E hoxe pola mañá, menos de 24 horas de antelación, é dicir, unhas horas antes do pleno, recibín as de respostas que sí que pedía. É dicir, lembro que cando estaban vostedes na oposición, o feito de recibir as respostas ás súas preguntas con antelación suficiente era unha queixa continua. Eu estaba aí con vostedes na oposición, eu recordo que pleno sí, pleno tamén, pedían vostedes que as contestacións que se foran coherentes e con antelación, non 24 horas antes. Eu quero que teñan isto en consideración, porque era unha queixa vosa de vostedes. E quero realizar unha serie de puntualización respecto a estas respostas. No pasado pleno, nun pleno anterior, en resposta a unha pregunta do Partido Popular, o señor, respecto aos taxistas, o señor Pereira, o señor alcalde da Baña, contestou que traballaban cos dous taxistas que tiñan licencia no Concello da Baña e de forma puntual, cando facía falta, pois tiraban dun terceiro taxista que non tiña a plaza ou a licencia no Concello da Baña, pero que era un veciño do Concello da Baña. Lembro que o Partido Popular dixera que hai máis taxistas que teñen licencia noutros concellos que tamén son da Baña. Creo que fora algo así, se non corríxame. Sí. Ben, bueno, nós dixemos que sempre que se afaga, cando o señor Pereira fala libremente deste tipo de cousas que repercuten na economía do Concello, sempre pido que se entregue un informe. Entón, no pleno anterior, pedín que se me entregara un informe respecto ao pago de facturas aos taxistas. Recordo tamén, se non corríxame, señor Pereira, que vostede dixo que creía que non se me iba a dar o informe, pero que sí que podía ir por o Concello a mirar as facturas cando quixera. Bueno, estiven esperando a que me chegara a confirmación oficial, como moitas veces recibo, de que podes hacer esta documentación preparada, vai ao Concello. E non a recibín. Fun onte mesmo ao Concello, falei ca tesoreira, a tesoreira onte ainda non sabía nada que me tiña que preparar nada. E para máis inri, a señora tesorera, pois collía as vacacións hoxe. Vale? Eu díxenlle que non perdera as vacacións por este informe, que é unha negligencia do señor Pereira, que tiña que falar con anterioridade, é dicir, se o pleno se celebra cada mes, depois do pleno, decir o que ten que facer a tesoreira, non? O certo é que recibín agora, hai unhas poucas horas, as facturas. É dicir, esta traballadora tivo que perder un día de vacacións ou unhas horas das súas vacacións por culpa de que o señor Pereira non fixo ben o seu traballo. Estamos de acordo, non? Non, si, déixame, xa que me pregunta, estamos de acordo, dígolle que non.
Por un lado, eu dixenlle no pleno que se pusera en contacto coa tesorería, vale? O que non pode pretender vostede é que a xente está á súa disposición. Vostede, se quere unhas facturas, póñese en contacto coa tesorera, diga a tesorera as facturas que queira, e cando a tesorera poda, teña tempo e as teña, chamarálle e diralle, veña a recoller as facturas, ou mandarallas por correo electrónico. Se a tesorera hoxe, que é o seu día de vacacións, como vostede di, estivo facendo un traballo, non é porque eu lle mandara, sino porque vostede, a última hora, o último día, pidille as facturas. Se vostede, como eu lle dixen, póñase en contacto a tesorería, se vostede houbera chamado a tesorera ou se pasara por aquí e lle di, quero ver estas facturas, estas. Vostede sabe que pode ver toda a documentación que hai no Concello. O que non pode pretender é que sea cando vostede queira. Entón, o que ten que facer, nestes casos, que quere ver unha factura, eu non teño que autorizarlle ver a factura, só sabe vostede. Vostede pode ter acceso a toda a documentación no Concello. Entón, vostede póñase co funcionario en cuestión, neste caso a tesorera, solicite ver as facturas, ela, cando teña tempo, disposición e poda, pasará as facturas. Eso foi o que se dixo no pleno. Continúe. Ben, eu creo que vostede leva 2 anos de alcalde e ainda non é consciente do que está dicindo, porque menuda barrabasada acaba de dicir. Vamos a ver. Se eu como concelleiro estou nun pleno e pido unha serie de documentación e vostede me di pase polo Concello a velo, eu non teño que pedirlle nada a tesoreiro, eu pido a vostede, que é o máximo representante do Concello. Eu non teño que pedirlle nada a tesoreiro. Eu pido a vostede, para iso veño ao pleno a pedir documentación. Eu creo que xa vai sendo hora de coller algo de maña nesto, Pereira. Señor Pereira, leva vostedes 2 anos. É dicir, non me diga a min que é unha negligencia miña ir o último día antes do pleno. Cando pedí no anterior pleno e vostede non fixo o seu traballo, que é trasladar os técnicos, os concelleiros e a quen faga falta as demandas da oposición, que para iso estamos, e para iso se celebran os plenos. Entón, por favor, non intente dar leccións que queda vostede en ridículo. Non estou dando leccións de nada. Eu digolle que volva a suceder que se poña en contacto ca tesorera para revisar as facturas que a revisar. Que eu non vou poñer en contacto co tesorero, pido a vostede que é o máximo responsable do Concello. Que para iso cobra os 30.000 euros que estivo chorando 2 anos, 2 meses, perdón. E cando queira ver outra factura, que se poña en contacto ca tesorera. Vale, moi ben. Bueno, pois o certo é que eu sí que recibín eso aí unhas horas, non pude miralo con detenimento, pero sí que a fixen ahora mismo as contas. Total, que un taxista pagaronlle vostedes 1.514 euros a un taxista. Outro taxista, que tamén ten licencia no Concello da Baña, 9.864,63. É dicir, un 9.000 e pico, casi 10.000, e outro 1.000 e pico. E o taxista de fora, que vostedes chamaron así, é dicir, que tiña licencia fora do Concello da Baña, nun Concello limítrofe, 7.969,50. Entón, a mí gustaríame que me explicara como fai vostede o reparto, porque non é certo, e mentiu outra vez, no que lle dixo o Partido Popular, que facían de forma equitativa, que traballaban con 2, e de forma excepcional un terceiro. Polas contas que me acaban de dar, non é certo. Podemos explicar como fai un reparto? Explícoche brevemente. Aos 2 taxistas do Concello da Baña díxoles o que se lles interesaba facer eses servicios. Un deles dixo que sí, e o outro dixo que solamente lle interesaba un en concreto. Por eso solamente ten esa facturación. Non hai máis explicacións. Se ese taxista non ten máis disponibilidade, evidentemente que temos que contratar outro taxi, que foi o que se fixo, contratar un terceiro. Claro. Seguinte pregunta. Bueno, pois, entón, parece ser que os taxistas da Baña non queren traballar, segundo queréis. Eu non estou dicindo eso. Non te giverse, César. Estou dicindo que non quería máis servicios que os que podía facer. Evidentemente, se non pode facer máis, non se poden inventar as cousas. Continúe. Vale, gracias pola aclaración. Respecto á contratación dun tratorista, vostedes afirman que o feito de non publicar na web municipal ese procedimento tratouse dun erro. Deberon contestar vostedes as preguntas de compromiso unhas 30 veces que se tratou dun erro nestes 2 anos. Non quero exagerar, pero 20 e pico seguro. E claro, non é un erro do señor alcalde, non é un erro do señor Pereira. Eso nunca vin que asumir un erro. Os 20 e pico erros foron de outras persoas. O erro foi, segundo vostedes, o que me din nas explicacións, nas contestacións, foi da persoa que tramitou o expediente, que se esqueceu, por azar, de non publicar nada sobre esta contratación.
O certo é que se compromiso non di nada, esta contratación non se fai pública. É certo que agora sí que se fixe público. Miren vostedes, pasou exactamente igual que cando se lles esqueceu publicar o procedimento de selección do xefe de brigada o ano pasado. Exactamente igual, que tamén foi un erro, pero se compromiso non o saca, vostedes non publican nin... Recordan aquel procedimento, non? Que gañou o concurso a plaza unha persona que nin sequera foi ao examen. Recordan, verdad? Que tamén é, bueno, unha persona afín ao seu partido. Isto eu espero que non haxa máis erros, pero bueno, os erros suceden. O que pasa é que cando son sempre nunha mesma dirección, bueno, dan que pensar. Simplemente pedimos que se fixen vostedes un poquinho máis e solicitamos máis seriedade do grupo de goberno nestas situacións e que non haxa estes despistes, vale? Hoxe mesmo na intervención do Partido Popular tamén creo que falou de outros dous despistes que nomearei despois. Respecto á contradición da asistencia xurídica, por un contrato menor dun ano de duración de 14.604 euros, bueno, non me querían contar nada hasta que presentei unha queixa no Concello e me contestaron hoxe pola mañá. Vostedes dinme que fixeron 2 invitacións a través da Secretaría, asinadas polo alcalde. É certo, non? As invitacións fixeras a secretaria que estaba nese momento, creo que sí. A secretaria, eu entendo que non é este secretario, senón anterior, verdad, a señora Ángela? Sí. É dicir, a Ángela fixo un documento, vostede asinouno, ela enviou as invitacións. É así, non? Non. Donde lle dixen eu que as asinara eu? Mira, teño aquí as preguntas. Dime, textualmente, a que medio fixeron as invitacións? A través de Secretaría. Donde está... Quen asina esa proposta? O alcalde? Ben, aí hai un erro. Hai outro erro, a ver. Escoite, César, escoita. Sí. Vale. A proposta de necesidade foi asignada por min. Eso é a que está asignada por min. Vale? Vale, entón as invitacións que nas asinan? Que, bueno, mente sucia, sempre estás... En fin, que decir? Tranquilo, facendo unha pregunta. Mente sucia. Estou dicindo que vostede me contesta que se enviou a secretaria, xa me cercioraréis a falar con ela se é certo que se enviou ela, de forma oficial e asinadas por vostede. Simplemente estou preguntando. Vostede dime... Que non iban asignadas por min. Vale, pero vostede contéstame que sí. No, o que asinei foi o informe de necesidade. Vale, compro iso. Moi ben. Entón, quen firmou as invitacións? Só a secretaria? Non sei se as firmaría a secretaria, eu non as enviei. Eu creo, non sei, se non me corrixan, creo que as invitacións... Perdón? O que me consta é que as enviara a secretaria. Sí, pero eu creo que as invitacións sempre teñen que estar asinadas por alcalde, creo. Non sei, non son xurista. Non me consta que firmara, pero bueno. Bueno, o que é claro que as enviou a secretaria número 4, verdad? Ángela, a cuarta que veu. Bueno, expediente que empezou no Ángela, sí. Perdón, que non o escutei ben, disculpe. Consta que ese expediente o empezou Ángela. Vale, moi ben. Bueno, pois solicitamos unha copia ou poder revisar esas invitacións que afirma o señor alcalde que están enviadas por Ángela. Pola señora Ángela. Non habrá ningún problema por verlo, verdad? Teño que ir ao Concello a pedirle ao funcionario? Si están, mirarei o expediente, si constan, si están, pode vir vostede revisar o expediente e as ve. Eu entendo que as invitacións teñen que costar, como non vai costar unha invitación a un posto de traballo? Non sei, eu non sei o expediente de memoria o que ten. Bueno, pois entendo que sí, home, se é un requisito legal, supoño que estarán. Non teño que pedir a ningún funcionario, verdad? Xa mos manda vostede, ou teño que ir, se quero vou mañán, sabe? Pido ya, non sei, a calquer funcionario. Veña ver o expediente cando queira. Vale, pois prepárame, nos días vou. Eu non o preparo, vostede veña velo. De verdad. No, de verdade, é que pensa que eu fago todo aquí dentro do Concello. É que a veces ten unha maneira de falar, que pensa que eu subo as cousas á plataforma, que pensa que eu fago os contratos. Sabe o que pensa? Que digo que pensou? Bueno, pois... Estaba preguntando que pensa. Eu digo que pensa. Cada funcionario ten unha función e fai unha cousa. Correcto. Acaba de preguntar que quere que pense que está fora de sitio vostede. Vostede está totalmente fora de sitio. Non saben por onde lle venen. Acaba de preguntar vostede, por iso lle contesto. Pregunta.
Correcto. Empezo logo com as preguntas deste pleno. O pasado luns celebrouse unha mesa de contratación sobre o servicio de actividades extraescolares. Desde Compromiso presentamos en tempo forma un escrito de impugnación por considerar ilegais os pliegos para esa contratación. A mesa celebrouse de forma habitual e saiu a proposta de contratación dunha empresa concreta. Non sei se o señor alcalde, que ten un mes de prazo para parar ese procedimento, ou seguirá adiante, esa cousa do señor alcalde. O certo é que, sexa como for, desde Compromiso exiximos que se faga cumprir as empresas contratadas os requisitos polo que as empresas saen escollidas nas mesas de contratación. Isto é, entre outras condicións, que o servizo non se pode subcontratar. Solicitamos que se revise de forma trimestral e que estas empresas contratadas presenten a documentación pertinente que certifique que eses traballadores están en nómina e o corrente das respectivas cotas de alta na Seguridade Social, que por eso gañaron o concurso. Entón, solicitamos, e non sei se vostede vai a seguir co procedimento destes pliegos que eu considero ilegais, o meu abogado tamén o considera, non o sei, pero se sale adiante, simplemente vostede, como alcalde, asegúrese de que eses pliegos polos que esta persoa ou esta empresa ou calquera outra empresa que gane un concurso que cumpla o que ali se lle pide. No pasado pleno, unha das nosas preguntas, criticamos o estado final da actuación que se realizou no lugar de Paredes. Recorda que lle dixen eu que non tiña sentido facer unha beirarrúa ou unha senda peonil, que na maioría parte do ano que está coberta de maleza e de terra. Fui aí dous plenos ou tres. Xa dixen que cun carrito dun neno pequeno é moi difícil de circular, xa non me quero ni imaginar cunha persoa con mobilidade reducida. Ben, pois solicitamos que nesa mesma zona, que non se pode transitar, ou no tramo que sí se pode transitar, vou reformular a miña pregunta, no tramo que sí se pode transitar, o tramo que está entre a Capela das Dores e o campo de fútbol municipal, que se coloque unha baranda para evitar que haxa algún accidente, xa que é excesiva pendente co terreno asacente, existe un perigo real de que alguén caia. Vostedes sei que puxeron, recordan que tamén criticara eu, ou puntualizara, unha baranda que puxeron na rúa Castelao. Bueno, pois aquí pasa exactamente o mesmo, que eu criticar que se puxera nun marxe a outra parte non, porque o señor alcalde debeu considerar que era máis importante outro marxe. Bueno, pois aquí creo que tamén é importante porque hai un perigo de que algún neno caia, pero se non invítoos a vostedes que vayan por ali a revisalo. No pleno dun de xullo, fixemos alusión ao que o Grupo de Goberno solicitara de feito prazas para o campamento juvenil de Espiñeira, desde o 26 de agosto ao 4 de setembro. Finalmente, o campamento non se celebrou, non? No. Non se celebrou. Poden explicar o motivo? O momento de... Perdona. O de fora, o de... Non nos concederon as prazas fora. Non concederon as prazas. E non buscaron vostedes un plan B para que os nenos e nenas non quedaran sen esa actividade? Non. O costo, é dicir, era un costo elevadísimo, se tiña que sufragar íntegramente o... Depende. E realmente tampouco tiñamos unha demanda. De feito, dicirche que chamou xente preguntando, pero que non era xente censada na Baña. É dicir, eran rapaces censados en Negreira. Evidentemente, a nós non se nos concedeu, o que si non entendemos é porque non se nos concedeu cando casualmente Negreira solicitou o mesmo para o mesmo sitio nas mesmas etapas, con 2 prazas a maiores que nós, e se se lle concedeu a nós non. Pero evidentemente, que a gran cantidade de nenos que tivemos este ano no campamento urbano, pois non plantaxeamos outra actividade porque tampouco foi solicitada como tal. Unha actividade de dormir fora, tendo tamén a situación que tiñamos a nivel pandémico. Pois non a barallamos, realmente non a estudiamos, non. Bueno, a situación pandémica tamén era cando vostedes pediron estas plazas ao albergue de Espiñeira. Sí, pero a Xunta que contamos que evidentemente a Xunta nos asesora de que se cumpla ou se encarga de que se cumplan todas e demais. É dicir, se nós imos para a nosa conta, evidentemente nós temos que ir ver o lugar e temos que nós responsabilizarnos de que esas medidas se tomen. Evidentemente aquí, que solicitamos unhas plazas a través da Xunta e a Xunta tenos que dar unha garantía.
que son eles os que non las están ofertando. De outro xeito, evidentemente, implica por a nosa parte, que eso non quita que en outras condicións, evidentemente, houbéramos ofertado, pero tamén che digo que non tuvemos demanda. Bueno, eu creo que sí que había un plan B e que non era tan descabellado. Eu voulle dar un dato solo, señora Mónica González. Desde o ano 68, de 1968, só houve 3 veces que non se celebraran campamentos no Concello da Baña. Destes que o señor Pereira di os de fora. Unha delas, o pasado verán por mor da pandemia. Outra vez, no 2017. Por outros motivos. E este ano, tamén. 3, desde o ano 68. A min non me gusta que se diga que non hai demanda desta actividade, porque creo que non é certo. De feito, os campamentos Valdebarcala, que despois pasaron a ser Valdebarcala Terra de Sallas, gozan dunha tradición como moi poucas actividades no Concello da Baña. Entón, creo que esa puntualización de que non hai demanda, creo que vostede non está no certo. Eu entendo que claro, que se a Xunta nos dá un albergue e eles se encargan das medidas sanitarias, pois claro que é máis fácil. Pero eu creo que as cousas que son tradición no Concello da Baña, que tampouco non temos tantas, de verdade, a nivel de deporte, cultura e sociedade, poñamos, non hai tanto. Pois polo menos que se respeten. Se cadra, se lle deron a actividade a Negreira e a Baña non, se cadra, como dixo o señor Pereira, pude haber un erro que se metera tamén no cajetín que non era, como dixo el. Non o sei. O que sí me gustaría pedir aquí é que as cousas que teñen tradición, por favor, que se poña empeño en facelas. Vou repetir, desde o ano 68, 3 anos, desde o ano 68. Bueno, Perdón, podo facer unha puntualización? Sí, por suposto. De que non se metiu no que se che incorrecto, non, vemos denegada e non hai por que enviarnos onde non foi. Eso puntualizo. Vale, perfecto. Pero pode ser entón que Negreira... Bueno, non é os criterios de como siga xo, bueno, estaban especificados e supostamente, bueno, eles deberon a nos non e que ten os mesmos criterios. Entón, bueno, non nos souberon explicar o porqué a nos non nos concederan a Negreira, sí, porque si se chamou e non nos souberon dicir, pero bueno, non vou entrar neso. Ahora, ninguén está intentando tirar por terra unha tradición, correcto, dos campamentos que ti afirmas, pero tamén a situación dos campamentos que había antes e a que hai agora é distinta. Antes non se facía un campamento urbano durante os meses de xullo e agosto como se fai agora, presencial, neste caso en Chans. E despois, outra puntualización que che vou facer. Antes, efectivamente, e ti sábelo, traballas nese tema e foches participante, evidentemente, antes o tema de monitores e demás eran voluntarios, xente da Baña, etc. Había unha serie de medidas ou situacións que non se corresponden coa actualidade que son outras, que tens que levar unha serie de monitores, profesionais, etc. Non estou pola labor de, evidentemente, de acabar con esa tradición, pero que é máis complicado. É a situación pandémica, hombre, favorable no mes de... Cando nos solicitamos as plazas, era unha situación distinta ao que foi despois, porque era daquela, cando supostamente era a apertura e o coronavirus acabara. Pero despois viuse que o coronavirus nos acabou sendo, e iso é innegable, o colectivo máis afectado, porque efectivamente os que queríamos mandar de viaxe. Se nos houberan concedido, pois quizás houbéramos ter que barallar se a finais de agosto os mandábamos ou non, porque era un tramo de idade que naquel momento non se valoraba ninguén vacinar. O que se estaba falando naquel momento era da vacina, agora ao empezar as clases, que evidentemente se adelantou todo o proceso, e agora temos moitos nenos, afortunadamente adolescentes, que xa están ca primeira dose dada. Entón, non é que non se estudiara, non é que non lle dáramos voltas, como estás a suxerir, ou que nos queremos cargar unha tradición de anos, porque non é a realidade. E por aí sí que, é dicir, perdóname, pero é que non era a miña intención. Eu simplemente digo que non me gustou que se dixera que no Concello da Baña que non había moita demanda para esta actividade. Non creo, sinceramente. O do cajetín díxeno porque se a Negreira, que vostede di que ten os mesmos objetivos, un proxecto moi parecido ao noso, e eles danllo, e nós non, pois se cadra, os políticos que están ali interesáronse máis, se cadra, e deronlle esa actividade. Simplemente, o que sí pido aquí é, por favor, que as cousas que había ben, que se continúen. Eu aquí, cando foi a defensa da moción, dixemos o TRAI, o Día do Deporte, os equipos de fútbol
E agora o campamento, cousas que antes había e agora non as hai. Non me vou poñer agora a debatir que quen ten a culpa ou que non. Simplemente pido que desde Cultura e Deportes que se potencien estas cousas que son as que enriquecen o Concello. Nada máis. Gustaríanos saber que se ten pensado facer este curso escolar cos seguintes servizos: o servizo de madrugadores e a escola de música. Vin que de madrugadores fixeron a enquisa que fan sempre que non ten nunca moito éxito, e tamén que van a licitar o servicio da escola de música. Vin os pliegos, teño que revisalos ben a ver que non pase como das actividades escolares, senón evidentemente vamos impugnar tamén. Pero teñen pensado facer algún cambio neste tipo de dinámicas ou actividades para atraer máis xente? Como ben dix, a Escola de Música íamos iniciar o proceso de licitación e no caso de madrugadores estamos estudiando unha fórmula para, vaise manter, pero unha fórmula que nos permita abaratar. Entón, sí é certo que estamos estudiando e, a ver, temos que hai varias opcións arriba da mesa para o noso objetivo é mantelo, pero estruturalo, organizalo de outro xeito. E no caso da Escola de Música, evidentemente, a nosa idea e todo pasa por, efectivamente, por unha promoción da mesma, evidentemente. Entón van a intentar promocionar máis para que atraer máis xente, que veñan máis alumnado, verdade? E facer o mismo do ano pasado, non? Mais ou menos. Con respecto á Escola de Música. Mellor que o ano pasado. Mellor, pero podeme concretar algún ou non está? Todo dependerá tamén como vai o proceso de licitación. Evidentemente, pero que non vamos a esperar ao proceso de licitación para empezar as clases. Ou se saliu a posibilidade da matrícula e vamos a intentar, non é que teñamos en mente, imos sacar adiante unha página, un Facebook exclusivo da Escola de Música e a nosa idea tamén, a mí me gustaría activar outro tipo de redes sociales que están máis vinculadas a xente máis nova, que iso non quer decir que a xente non tan nova non as poda usar, pero sí que estamos barallando, pois eso, Instagram ou TikTok, que son redes que usan máis a xente máis nova, pois vinculadas ao Facebook, ese trío, Facebook, TikTok e demás, que vincule en torno á Escola de Música, porque, é unha forma de atraer aos potenciales usuarios. Sí, é unha medida, non digo que estea mal, pero creo que para aumentar a participación e chegar á participación de anos atrás, con Facebook é complicado. Gustaríame que promocionado de outra forma. Unha pregunta, o servicio de madrugadores é unha actividade extraescolar, de fora do colegio? Sí, verdad? Sí. Bueno, por que non se licitou con outro paquete que se quiso licitar? Tiñan aí unha solución perfecta para abaratar costos. Pasamos do presupuesto, non? Claro. Pasamos do presupuesto. Pero o presupuesto, os pliegos podense elaborar como se elaboran. Pero por eso temos que ter consignación presupuestaria. Efectivamente. Entón, claro, aprobas os orzamentos e entón a partir de aí sacamos todo. Sí, pero eu nos orzamentos, a min gustame que me diga os orzamentos, aí vai interrumpir, quixen falar cando o señor Pereira falou dos orzamentos. Eu, desde Compromiso, estivamos na votación e dixemos que se dimitiu o señor Pereira que tiña os orzamentos aí aprobados. Sí, home, sí. Vale, entón non me vou a dicir nada dos orzamentos, por favor, cando eu poño un requisito para aprobalos. Iso é o que te importa a ti o funcionamento do Concello, o sea, a ti dache igual os orzamentos, que poñan o que queiran. O caso é que dimita o señor Pereira. Iso xa di moito do que te interesa todo, o sea, dache igual como sean os orzamentos, que sean bons po Concello, que sean malos pos veciños, que se podan facer ou non. E coaccionas cos orzamentos sempre cando dimite o señor Pereira. Está ben saber como... Quen dixo eso? Como funciona o tema. Acabo de decir ti. O sea, ti, César. Acabo de dicir que se vostede dimite, que se aprobaban os orzamentos. Non eses, evidentemente, habría que consensualos. Seguinte pregunta. No, seguinte pregunta, non, acabo de facer ese inciso. Esa elocuencia tremenda, eu dígolle que cando fui dos orzamentos, desde Compromiso estivemos nunha votación, non votamos en contra, e dixemos que se querían aprobar os orzamentos, Que faga que pregunta. Perdón? A seguinte pregunta. Sí, non, pero estou ainda... É que fixe aí un comentario que... Continúe. Cubriuse de gloria, señor Pereira. Continúe. Continúo. Vale.
A pasada fin de semana informáronos que, lamentablemente, 2 operarios da agrocuadrilla municipal sufriron un accidente mentre realizaban un traballo para o Concello. Estes accidentes, lamentablemente, suceden, eu de verdade que lles desexo aos dous unha pronta recuperación. Xa falei con deles e con outro, bueno, falei con un familiar, pero o Concello, como ente local, debe garantir que os traballadores e traballadoras municipais cumpran unha serie de medidas de seguridade. A pregunta é a seguinte: existe no Concello algún protocolo de seguridade ou similar para os traballadores e traballadoras? Os traballadores e traballadoras teñen pola protección de riesgos, teñen uns protocolos, unhas valoracións, efectivamente, que deberían de cumplir para que non se produzan estes accidentes. Hai un protocolo municipal? Ao final, cando se producen é porque son, eso, lamentablemente, accidentes. Evidentemente, hai un protocolo municipal? Protocolo municipal hai unha empresa de Prevención de riscos. que é a que forma os traballadores para evitar este tipo de riesgos. Unha evaluación de riesgos. Unha valoración de riscos. Correcto. Bueno, de que forma o Grupo de Goberno fai cumprir a Ordenanza Xeral de Hixiene e Seguridade no Traballo? Perdón? De que forma o Grupo de Goberno fai cumprir a Ordenanza Xeral de Hixiene e Seguridade no Traballo? Fan algún tipo de... Hai unha empresa contratada? Hai algún protocolo ou algún... Hai unha empresa de prevención de riesgos contratada que fixe unha evaluación de riesgos por postos de traballo en donde se lle asignaron a cada traballador, digamos que, os procesos, as formas, etc. etc. Vale. Observamos os decretos que o Concello da Baña se lle concedeu a subvención para o voluntariado sénior 2021, perdón, pero o Concello da Baña renunciou a ela. Poden explicar os motivos? Sí. Sí, podo explicar os motivos. Esta subvención, bueno, nos intentamos presentarlle a Xunta unha subvención, un proxecto que vinculábamos o voluntariado sénior co voluntariado xuvenil. Solicitamos as dúas e intentamos facer un proxecto conxunto, é dicir, subdividimos en dúas partes, porque nos intentamos presentar conxunto e nos dixeron que non nos iban a aceptar. Porque era, bueno, unha actividade interxeneracional e, bueno, con un vídeo e máis, bueno, era unha actividade bastante, bueno, era unha actividade moi chula e tal. Entonces, xa non nos denegáronos a xuvenil, entón xa se nos quedaba un pouco coxo bueno, o que nos queríamos facer a nivel sénior. Despois, a verdade é que tuvemos escasísimos voluntarios e a isto, bueno, hai que engadir que, bueno, tiñamos a persona responsable ou a persona encargada de levar o proxecto non está. Entonces, bueno, xuntómonos un pouco todos e decidimos renunciar a ela nesta ocasión porque, bueno, non lle víamos viabilidade en tempo, quedábamos, a verdade que nos quedaba bastante sesgado e foron esos os motivos. Asumo a responsabilidade bueno, totalmente de renunciar a ela porque sí que non me vía, non tiña marxe para levar adiante no tempo que a tiñamos, nin tiña os voluntarios e, bueno, xa che digo, a persona que colaboraba comigo nesto, eu colaboraba con ela, dixo no mal, bueno, non está de baixa, non me vía capacitada nin en tempo, nin no tempo que tiña para sacar adiante. Entón, creo que foi máis, bueno, non lóxico, creo que foi o razonable foi renunciar a ela. Foi unha decisión que teño que dicir, bueno, comentei ao alcalde, pero sí que tomei eu e, bueno, asumo totalmente a responsabilidade da mesa. Vale, o ano pasado nós, desde Compromiso, criticamos enérxicamente este proxecto. Non porque estivéramos en contra do voluntariado europeo, pero en plena pandemia, enviar a maiores de 55 anos, visitar casa por casa a outros maiores para facer enquisas, iso hai que afondar para encontrar outro exemplo en algún concello. Eu xa o critiquei, dixen a min que o voluntariado sénior pareceme unha actividade boa, como ben di a señora Mónica González, pero non dese xeito. Comentárasenos cando criticamos isto que todos os voluntarios e voluntarias estaban de acordo, con moitas ganas de traballar en videiros proxectos, polo que sí que me sorprendiu que agora, pois que ou cambiaran de opinión ou pasar algo para que non se consiga un número mínimo de voluntarios para participar. O que é certo é que entón, este ano, o Concello da Baña non participará en ningún proxecto de voluntariado, nin voluntariado europeo, nin voluntariado sénior, nin voluntariado juvenil.
como se viña facendo outros anos. O senior non, pero o juvenil e europeo creo que era tradición no Concello da Baña. No, no voluntariado europeo este ano non solicitamos nada. No. Ora, este proxecto, o que tiñamos, bueno, por o que presentábamos subvención, tanto no voluntariado juvenil como no senior, si imos intentalo sacar adiante, bueno, con medios propios, estamos barallando desde cultura como podemos facer doutro xeito e evidentemente con costes máis baixos, pero sí que é un proxecto que, bueno, que nos parece moi interesante e que non ten nada que ver coa das enquisas. Pero entón, os voluntariados senior para ese proxecto que está comentando vostede queren participar e para outro non? No, vamos a ver. Vamos a ver. No, a nosa subvención de voluntariado senior, no, evidentemente o ano pasado participaron e este ano, é verdad, que houve xente das do ano pasado que non estaba interesado ante as críticas e toda a polvareda que se, bueno, montou un pouco o ano pasado, pois Vale, comprensible. que non quixo participar. Pero nós o que sí podemos facer, porque xa che digo, é un proxecto diferente, interxeneracional, nós ímolo facer, pero paso a paso e fraccionado. Ímolo facer doutro xeito e fraccionado, pero vai sair adiante. Non como tiñamos pensado, con a envergadura que tiñamos pensado na subvención, pero sí se pode fraccionar. É un proxecto interxeneracional, bueno, de colaboración, compartir vivencias entre a xente máis nova e a xente máis maior, e sí, a nosa idea é sacalo, pero doutro xeito e fraccionado. Moi ben, eu volvo a decir un pouco que dixen antes, que as cousas que funcionan ben no Concello, que teñen certa tradición, que non se perdan. Xa mencionei unha xa delas, o trail, tal, e agora tamén o voluntariado. O campamento, o voluntariado, bueno, sí que lles pido que tiren un pouco, que porque veña do outro goberno, dá o mismo, é dicir, a xente vai disfrutar igual. Non quere dicir que porque un proxecto levara un grupo político de outro color político noso que non teñamos que facelo. A min, vou un pouco no que dixo Andrés antes, a min dá a sensación de que todo de antes que non funciona. Non, para nada. Dá a sensación. Eu, o tema dos contenedores, que non quería afondar neso, é dicir, terem os contenedores marróns apartados, xa dixen varias veces que había que buscarlle un uso, se hai algo do anterior goberno que estemos aí, aproveitalo. Está aí o Concello de Santa Comba que ven denunciar que hai uns meses que fixe un proxecto con Sogama. Non sei, barallen un pouco, traballen, promocionen, é dicir, o Concello, eu penso que nos últimos anos está perdendo moitas actividades e moita participación de actividades. É a miña opinión de César Ramos. Entón, pídovos encarecidamente que tiren vostedes polo que sí que funciona. E por eso, a moción do atletismo, que é algo que lle poñemos en riba da mesa. Agora, collano ou fagan como albergue ou como outras moitas cousas. Última pregunta. Esta xa se falou aquí, non sabía se eliminala, que cando o señor Pereira falou que mandaran no cajetín que non era, mandou a subvención no cajetín que non era, entón, evidentemente, non se aprobou, mandou outro, era un cajetín e mandou outro. Entón, observamos nos decretos que o Concello da Baña recibiu resolución de desistencia da solicitud de subvención ou non ter aportado a documentación oportuna exixida, mediante requerimento de subsanación, dentro do prazo sinalado, ata 1 de xullo de 2021, referente á subvención de abastecemento en lugar de pagar só. Salen aí o que poñen vostedes nos decretos, explicaron un pouco que fora un erro, claro, dun funcionario, non? Non sei, Pereira. Creo que xa expliquei que a persona que estaba tramitando enviou a documentación pois, a un sitio erróneo. Non obstante, a mesma administración ten obligación, de unha vez que reciba esa documentación, pasala ao servicio correspondente. Por lo tanto, entendemos que fíxose un recurso, entendemos que vamos a poder levar a cabo esa actuación. Vai, mala sorte tivemos tamén con esta solución. Pasou algo parecido de IDAE, a ver se ao final se pode solucionar. O que si é certo, eu vou facer unha pregunta. Este tipo de documentación non vai asinada polo alcalde? Sí. O oficio, polo menos. A documentación non, porque era unha modificación do proxecto, que evidentemente vai firmada polo... Entonces, ao recibir a copia, non ve vostede que está noutro cajetín? Que copia? Home, eu entendo que o Concello, no Concello, queda constancia de todo o que se entrega.
Correcto. Se vai asinado por vostede, eu entendo, eu sei, a ver, se... Eu asigno esa firma, ese oficio, o funcionario distribuya e despois garda o mesmo funcionario no expediente, por decirlo de alguma maneira. Non é que volva a mí. No, eu digo porque, a ver, eu evidentemente nunca fui un alcalde, pero sí que fui un presidente de unha asociación, son secretario de un colexio, e sei que, claro, cando era presidente eu mandaba unha solicitude, podía facer un compañero meu, eu asinaba, pero revisaba que estivera ben e que fora no cajetín correspondente. Se non iba, se un compañero meu mandaba un documento firmado por min, un cajetín que non era, home, eu como fixe a señora Mónica González aí, eu faríame responsable, non culpar a un funcionario. Por eso, digo Esa que... non estou culpando a nadie. Eu estou che explicando o que pasou. De acordo? No, Si vostede responsabilizou a un funcionario. pensas que o alcalde está revisando todos os expedientes, estás moi equivocado. No, creo que non revisa ningún, No, sinceramente. Ni todos, ni poucos. Personalmente, creo que non... E chegas no futuro, has de ver como funciona isto por dentro. É moi distinto do que ti crees de como se fan as cousas. É moi distinto como fai vostede. Estou segurísimo. Sí, de verdad. Digo porque vostede me preguntou, se non facía ilusión. Estás neste posto e podes comprobar como funciona eso. Vale. Vale. Estou seguro que non culparía a ningún funcionario, a ningún compañero. Culpando a De nadie. verdad, a min gustame dar do de peito e a culpa é miña. Entonces, Bueno, pois, pola miña parte rematei, tocalle o meu compañero David Gontán, creo que quere facer algunha alusión no pleno. ben, comentar, responderche o que acabamos de falar, que non é o alcalde o que fai as tramitacións, de acordo? Eu, como máximo responsable, asumo todas as responsabilidades, todas. Ostras, Pero é a non primeira vez que lle escoito eso. que En 2 anos, como alcalde. me deixe falar. Pero que está claro No, que... pero está ben que o asumo, está ben que o asumo. Falar. Tardou 2 anos, pero bueno. Por favor. É que non escoito ben. No, sabes o que non escoita ben. Ben. Gonzalo, se queres comentar algo ou continuar. Si, quero facer só unha pregunta. É referente ao anterior traballador social que tiñamos. Sigo tendo a dúda por que non fichaba na máquina o anterior traballador social. Eu creo que está máis que explicado nos anteriores plenos. Revisa as actas porque está contestado, Gonzalo. Sí, como está contestado, vou seguir dicindo, eu informeime sobre o tema desde o 12 de maio de 2019, é obrigatoria fichase. Se a anterior traballadora social, que creo que estuvo alrededor de 30 días, fichaba, porque o seguinte traballador social que estuvo casi un ano, creo recordar, porque non fichou. Se me din que foi por motivos da pandemia que non pudo ir á empresa, en todo ese ano non houve un momento para que fora a empresa, e digo ademais que eu no meu posto de traballo teño unha máquina igual a que teñedes no Concello da Baña, non faz falta que na empresa, se pon a huella dactilar, con a chamada de teléfono asinas un código. Por eso volvo a facer esta pregunta, se me pode dar unha explicación, ainda que sea por escrito no seguinte pleno, pero que sea veraz. Xa vos din a contestación, a mesma pregunta, por escrito nos anteriores plenos. Remítome esa contestación. Algo máis? A contestación era que por tema de pandemia que non pudo asistir á empresa. Entonces eu sobre esa pregunta digo eso, que a empresa non facía falta que fora, porque consultei a mesma máquina. O traballador fichou todo o ano con a declaración jurada, hasta que se lle asinou. En tema de lei de igualdade laboral, se a uns traballadores se lles manda fichar nunha máquina e outros por declaración xurada tendo o mesmo lugar de traballo, rompes o principio de igualdade. Por eso, volvo a facer esta pregunta, se o teñen a ben, volvan a pensar e non teño problema en volvela a recibir, pero con unha resposta que sea un pouco coherente. Non estou aquí para recibir calquer resposta, nin me... O que está claro... A primeira resposta que me den. Xa está contestada. E non vou volver a contestar outra vez a mesma pregunta. Remito o que está posto nada. Alguna pregunta? Sí, a pregunta é diferente. De feito é, por que o anterior traballador social non fichaba estando un ano e por que si a anterior que estuvo alrededor de 30 días? É diferente a pregunta no seu... Contestoche. A pregunta a que usted se refire. Os dous traballadores ficharon. Un fichou de maneira electrónica e outro con a declaración xurada. Entonces o que non entendo é porque se rompe o principio de igualdade entre os traballadores. Esa é a seguinte pregunta que teño. Vale, dígoche que no momento en que o traballador non tiña tarxeta, fixo un fichaje
cunha declaración xurada no momento en que tuvo os medios fixo o fichaje de maneira electrónica. Canto tempo tardou en ter os medios? Non teño constancia ahora, pasouse vos por escrito. Consta nas anteriores costas. Pois se me pode volver a repetir esa pregunta, canto tempo Está tempo contestado. que tardou e por qué? Está por qué? contestado, Gonzalo. Non líes máis o rollo. Tes máis preguntas? Mira, non estou liando o rollo. Eu sou concelleiro e estou facendo unha pregunta pola defensa dos pode dicir o alcalde traballadores. estar liando o rollo. Estou che contestando. Estou pedindo un pouco de respeto. Estáme dicindo que esa Como pregunta alcalde xa pode fixe, dicir, está estou liando o dicindo rollo? que non. Primeira falta de orde. Non está no seu turno de palabra. Que me dá igual, home. Como vai dicir o alcalde teña un pouco de respeto, home? Como que liando o rollo? Segunda chamada a Somos orde. colegas aquí de bar. Segunda chamada a orde. Liando o rollo aquí. Que liando o rollo? Tes algunha pregunta máis? É que teña un pouco de respeto a xente, que estamos traballando, Teño Non unha... estamos aí cobrando 30.000 euros de moca. Tes algunha pregunta máis, Gonzalo? Mira, a miña pregunta non é a anterior pregunta a que se refire vostede, entonces esa é a miña pregunta de por que se tardou tanto tempo en fichar e por que se rompiu o principio. Pero que estou facendo a pregunta, non sei se me estás escoitando ou non. Acaba. Por que se rompeu o principio de igualdade entre os traballadores, facendo que uns o fagan o fichaxe dunha forma e outros de outra? Esa é a miña pregunta nova. Tes máis preguntas? Pode mirar as atas, nunca fixen esa pregunta anterior. Vale, tes máis preguntas? Tiña un montón de preguntas, pero creo que me vou quedar con esta, que xa vai chegar. O seu contexto, non se rompiu ningún principio de igualdade. Mentras non houve os medios para poder fichar de maneira electrónica, fichouse con a declaración xurada. Alguna pregunta máis? Non, señor Pereira. Sigo tendo a pregunta sin contestar e creo que os meus compañeiros tamén o están Eu que se pediría para rematar o pleno é que se teña un pouco de respeto polo traballo da oposición. Ninguén lía o rollo aquí, señor Pereira. Ninguén lía o rollo. Por moito que lle molesta a vostede, que está nun goberno en minoría, non se olvide nunca. Nunca. Olvido, que mo diste todos os plenos. Non hai máis que porque é que non está sendo consecuente. Non está sendo consecuente. Está lle facendo un flaco favor a vostede e ao seu partido. Sendo así. Sendo así, señor Pereira, sendo así. Vergonza lle debería dar ao seu partido, ter a vostede aí. Alguna pregunta máis? Ben, pois damos por finalizado o pleno. Veña, non lía o rollo, demais. Boa noite.